Vicente Ventiño Norteiro. La figura de Florencio Delgado Gurriarán representa a perfección esa loita polo país que levou a cabo a súa xeración e que nos vindicamos como legado. Me lembrazas dos montes de branca neve cubertos. Queremos tomar consciencia da importancia dun home que traballou arreo en prol da defensa da nosa lingua, a nosa cultura e os valores democráticos que encarnaba o bando perdedor da Guerra Civil Española. Vendo o acto de hoxe e vendo o garimo que hai ao redor da súa figura, eu creo que non, está no bando dos gañadores. E realmente a cultura gañou. Un dos grandes interrogantes que tiña ata os 15 anos é que non se vea moi ben se Florencio era un mito ou era realidade. Unha das características principais de Florencio como, digamos, galego, é que tan só votou no país 14 anos. Veu tres veces Florencio ao país, tres veces desde México, cando pudo vir. Tres veces chorou. Vente, Ventiño do Norte. Unha palabra que vai ser clave en toda a súa literatura. Non? Saudade, non entendida como un sentimento choroso, sino como a saudade, como consciencia de ter que deixar unha terra, de ter que deixar unha xente e de non poder abrazar esa xente nin poder retornar á terra. No lume do sol por e a marca da lúa ceibou os ruxes das estrelas. A traducción é para el unha escola de lingua literaria e fala dunha perspectiva creadora, non da traducción, de si teño que serlle fiel a algo é a esencia do poema. Yeah.